Benvido, estábamos esperándote. Benvido a casa, a unha Galicia familiar e acolledora, a unha terra que te vai coidar. Non como unha nai ou un pai, iso é imposible, pero sí con agarimo e dedicación. Faime caso, chegas a un gran lugar. A ti, benvido. A vos, grazas. Grazas porque axudastes e axudades a deixar unha sociedade máis igualitaria, sustentable e máis avanzada de a que atopastes. Chegastes a unha Galicia case sen teléfono e hoxe recibides aos recentemente nacidos nunha Galicia digital. Grazas porque os galegos que chegan teñen máis oportunidades que os galegos que estades e moitas máis que aqueles galegos que xa se foron. Os que nacestes na casa, hoxe axudades a crear unha Galicia na que se nace en mellores hospitais. Axúdase económicamente os novos pais e nais, accédese ás gardarías de forma gratuita e sáese do colexio falando castelán, galego e inglés. Así que grazas, non no meu nome, no seu, no deses nenos que algún día darán os seus primeiros pasos, e os segundos, e os terceiros, e que collerán o voso relevo nesa Galicia que construímos os galegos de hoxe para os galegos do mañá. Ti disfruta e crece tranquilo, que entre todos che imos a axudar. A ti, os teus pais e a toda a tua familia, porque non hai proxecto máis importante para nós que ti mesmo. E que ti. Este será o teu primeiro Nadal, así que déixate cuidar polos teus. Non só é importante o que están dispostos a facer por ti, que é todo, tamén o é o que xa fixeron por todos, que é moito. Grazas por elexir Galicia para nacer. Estamos encantados de terte connosco. Así que, nestas datas tan sinaladas, o protagonismo, os aplausos e os focos son para vos, para esa gran familia que é Galicia. Bo Nadal e o mellor para o ano 2022.